Bos días. Ábrese o soleme acto académico de inauguración do curso académico 2022-2023 do Sistema Universitario de Galicia. Ten a palabra o profesor doutor don José Carlos Bermejo Barrera, catedrático de Historia Antiga na Facultade de Xeografía e Historia, que pronunciará a lección magistral Información, Comunicación e Historia. Sí. No, ya. Excelentísimo señor presidente da Xunta de Galicia, excelentísimos e magníficos señores rectores das universidades galegas, excelentísimo señor conselleiro de Educación, excelentísimo señor general representante del Ejército de Tierra, excelentísimo señor presidente del Parlamento, alcalde de Santiago e as demais autoridades policiales, civiles, institucionales que representan a todo o arco da sociedade galega. Excelentísimos representantes dos nosos partidos políticos do arco parlamentario. Bos días. Dice que un dos pecados capitais que pode cometer un historiador é o anacronismo, que consiste en creer que o pasado tiña que ser como agora o presente. E por iso o futuro tamén será máis ou menos similar. Co fin de evitar esta tentación, sería conveniente destacar que as universidades como institucións apenas teñen 8 séculos de existencia e que a humanidade transmitiu os seus saberes durante milenios a través de outras institucións e outros medios e que quizás algún día volvo a facelo en novos marcos legais e intelectuais. Pero si é verdade que somos herdeiros de 8 séculos de vida universitaria europea, tamén o é que cada época privilexiou uns saberes frente aos demais e que as ciencias raíñas da Universidade Europea medieval e moderna foron o dereito e a teoloxía, quedando relegadas as chamadas humanidades a aquela fase preparatoria dos estudios realmente universitarios. Se noutro tempo o prestixio correspondía a xuristas e teólogos, e só nunha pequena parte aos médicos, por seren os encargados de cuidar a saúde dos corpos, mentras os teólogos cuidaban a da alma e os xuristas a do Estado, non cabe dúbida de que hoxe o prestixio corresponde ao conxunto de saberes dos que nacen as técnicas útiles na vida, económica, social e no mundo militar, e que o que pode facernos caer na tentación de creer que, así como na Edade Media se decía que a filosofía debía ser só a ancila teologuía, agora a universidade debe ser o auxiliar de quen sabe crear riqueza ou exercer as artes do goberno na paz e na guerra. Pola rigurosa quenda que marca o reloxo dos anos correspóndeme falar en nome da Facultade de Xeografía e Historia, herdeira da Facultade de Filosofía e Letras e que comparte moitas máis cousas en común cos colegas que se afanan no cultivo da filosofía, as filoloxías, ciencias máis afín á historia, a historia de arte e a xeografía do que unha visión miope podería entrever. Como mundo en que non temos máis remedio que vivir, résese por uns intereses e uns valores aparentemente alleos a aqueles que na medida das nosas forzas tentamos encarnar os que na USC temos o privilexio de ser profesores da Facultade de Xeografía e Historia, un privilexio que nunca deberíamos dar por descontado, senón que tería que ser considerado como algo a conseguir cada día, podería caer na tentación de catar a benevolencia dos meus ointes tentando explicar que os membros da miña facultade tamén podemos ser moi actuais, utilizando para iso argumentos de todo tipo. Pero como nin eu, nin ningún dos meus colegas aspiramos a lograr o Premio Nobel do Anacronismo, do que foi indudablemente merecedor o profesor Stanley Bean, autor do libro titulado Roma, Sociedade Anónima, Ascenso e Caída da Primeira Empresa Multinacional, publicado no ano 2006 nunha colección de estudios empresariales, no que sostén, por exemplo, que o mito dos semelgos Rómulo e Remo, aleitados por unha loba, non é máis que un nítido exemplo dos inconvenientes que ten compartir o liderado corporativo,
ou ben que participar na empresa multinacional do Imperio Romano recompensábanse con incentivos e remuneracións diversas, abandonarei definitivamente este camiño de perdición. Creo que a miña misión como portavoz intelectual, que non institucional, da miña facultade, é facer comprensible a lógica do noso labor e o sentido que ten no ámbito social e político no que vivimos, que non é precisamente o de converter as pedras en pans, senón algo moi diferente, porque debemos distinguir, tal como recordaba Immanuel Kant, aquelas cousas que teñen valor daquelas que teñen dignidade. A dignidade consustancial á natureza humana. Gustaríame reivindicar, en primeiro lugar, a idea da unidade do coñecemento. Todos os nosos coñecementos derivan da experiencia sensorial, da nosa capacidade de crear conceptos e de argumentar, e da nosa capacidade innata de falar, sen a cal sería imposible a transmisión do coñecemento. Un científico experimental utiliza estas tres capacidades, pero tamén o fai quen cultiva os saberes abstractos, o dereito, as humanidades, a medicina e as ciencias da vida. Todos os saberes poseen esa raíz común, que deriva do coñecemento que nos permite desenvolvernos no mundo físico e social. O que varía é a forma na que o fan e a natureza do coñecemento en sí mesmo. Os historiadores, e permitireime utilizar esta palabra para referirme por igual a quen cultiva o meu oficio, que aos historiadores da arte, xeógrafos, filólogos e filósofos, movémonos no marco das ciencias hermenéuticas, tamén chamadas noutras épocas ciencias da cultura, do espírito e ciencias humanas e sociais. O noso labor consiste en buscar e interpretar indicios tal como fan o forense, o xuiz, o biólogo, o xeólogo ou o astrofísico. Cada un deles no seu campo tenta reconstruir un acontecemento pasado que xa non poderá volverse a repetir, xa sexa un crime, a vida e a extinción dunha especie, a formación dos continentes ou o estado do universo hai miles de millóns de anos. Para todos eles, a realidade é un proceso que se pode reconstruir parcialmente dun modo racional, establecendo métodos que permitan detectar os indicios, recompilados, interpretalos e partindo deles, elaborar modelos interpretativos e teorías. Os indicios sempre han de ser físicos, pero poden ir desde as radiacións cósmicas aos estratos xeolóxicos, os fósiles, os artefactos e ferramentas, os textos e as imaxes do pasado que se conservan ata o presente. Os indicios dos historiadores tradicionalmente foron os textos, pero a eles engadíronse os obxetos de todo tipo, obra do traballo humano ou non, os restos dos seres vivos e as pegadas de actividade da natureza e a humanidade que quedan registradas no territorio. E con todos estes medios, como desde hai un 300.000 anos, polo menos, xeración tras xeración, a humanidade tentou dar conta do seu pasado ca súa linguaxe, os seus ritos, os seus xestos e con a construción de formas de organización social que permitiron dar a cada persoa unha identidade e unha memoria que sempre foi a vez persoal e colectiva. Só hai uns 5.000 anos, algunhas culturas comenzaron a crear a escritura no Próximo Oriente, quedando o resto da humanidade no que foi e sigue sendo o seu modo de comunicación básica, o mundo da realidade. Nese mundo, toda a transmisión dos coñecementos e a construción das identidades e memorias persoais e colectivas dependeu exclusivamente dunhas linguas que non se podían registrar. E por esa razón ían morrendo a par de extinción de cada grupo. É nese mundo oral no que temos a primeira construción das ideas de pasado e memoria e identidade colectiva, que só se verán transformadas cando se generalice a escritura, se faga posible a súa difusión e cando no século XX se creen os medios de comunicación de masas que serán a vez orais e escritos e que en diferentes soportes están na actualidade facendo posible a vida social e a creación das memorias persoal e colectiva. Se o astrofísico ha de observar o cosmos, o xeólogo a Terra e o biólogo os seres vivos, da mesma maneira, os historiadores, filólogos e filósofos non poderemos nunca inventar a evidencia, senón que deberemos sempre deixar falar os datos da experiencia. E iso é o que faremos a continuación, tentando reconstruir cal foi o que poderíamos chamar a actitude natural ou espontánea das sociedades que non consideraron que a historia debese ser o modo principal de dar conta do que foi o noso pasado. Para iso, utilizaremos, en primer lugar, textos do pasado que reflicten estas ideas e experiencias acerca do que significaron os nosos antepasados. E cal é a relación que desde o presente podemos manter con eles. Estes textos están todos eles recollidos no libriño que, por cortesía da Universidade de Santiago, teñen a súa disposición e, polo tanto, só leerei pequenos fragmentos deles para non alongar a miña exposición.
O primeiro destes textos será o Coelet, un libro atribuído ao rei Salomón que foi escrito en grego a mediados do século II a.C., nunha época convulsionada polas crises económicas e as guerras. Un libro que forma parte da Biblia cristiá, pero non da Biblia xudea. Comeza Coelet por dicir: porque os vivos saben que han de morrer, pero os mortos non saben nada, e non hai xa paga para eles, pois perdeuse a súa memoria. Tanto o seu amor como o seu odio, como os seus celos, hai tempo que pereceu, e non tomarán parte nunca xamais en todo o que pasa baixo o sol. Eso indica claramente que considera que non hai continuidade entre xeracións, nin posibilidade alguna de manter a memoria dos antepasados, destinados a disiparse nas tebras do esquecemento. O noso autor ten unha filosofía moi completa do que é a historia da vida humana, cuyos aspectos sintetiza este párrafo do que só lerei o comenzo. Todo ten o seu momento e cada cousa o seu tempo baixo o ceo, o seu tempo nacer, o seu tempo morrer, o seu tempo plantar e o seu tempo arrincar o plantado. Non podemos decir que non sexa plenamente consciente Coelet de todo o que é a vida humana individual ou colectivamente, positiva ou negativamente, e que non sexa capaz de comprender todo o abano dos nosos sentimentos. O que ocorre sinceramente é que cree que ao final os humanos, que só somos parte da natureza, acabaremos por disolvernos nela, que con todo esencialmente seguirá sendo igual a sí mesma. Así di: fume e nada máis que fume. Di Coelet, fume e nada máis que fume. Todo é fume. Que saca o hombre de toda a fatiga con que se afana baixo o sol? Unha xeración vai e outra ven, pero a terra para sempre permanece. Sae o sol e logo ponse, corre cara ao seu lugar e volve sair. Sopra cara ao sur o vento e vira cara ao norte. Vira que vira, segue o vento e volve virar. Todos os ríos van ao mar e o mar nunca se enche. Ao lugar onde os ríos van, alá volven fluir. Todas as cousas esgótanse. Ninguén pode decir que non se cansa de ver, nin oído de oír. O que foi, será. O que se fixo, iso farase. Nada novo baixo o sol. Se algo hai do que se di, mira, eso sí que é novo, aínda eso se sucedía nos séculos que nos precederon. Non hai recordo dos antigos, como tampouco dos vindeiros que darán memoria nos tempos que despois virán. Observei canto sucede baixo o sol e teño visto que todo é vento e tentar atrapar ventos. Por esta razón, non lle ve sentido Coelet a intentar conservar nin a nosa memoria nin a dos antepasados. Coelet era un xudeu helenizado e, por tanto, un membro dun pobo que non parece querer deixar intencionalmente recordos a través dos grandes monumentos, como os que construíron os faraóns e os grupos privilexiados do Antigo Exipto. Pero nesa cultura podemos ver tamén esta actitude natural cara ao noso pasado que parece ser o esquecemento. Tal como expresa un texto escrito fai 4.000 anos, o canto do arpista que teñen a vosa disposición e que comeza por decir: xeracións e xeracións desaparecen e vanse, outras quedan e isto dura desde o tempo dos antepasados, dos deuses que existiron antes e repousan nas súas pirámides. Hasta concluir dicindo: faite, por tanto, o día ditoso e non te canses nunca diso. Ves, ninguén levou os seus ben consigo. Ves, ningún dos que marcharon volveron. Pode ocorrer que, ao contrario que en Exipto, donde os monumentos conserváronse moitos deles hasta a actualidade, na antigua Mesopotamia, no actual Irak, as cidades queden como ruínas no deserto. En este caso, esta reflexión sobre o pasado e sobre a fragilidade humana a podemos ver noutro texto con máis de 4.000 anos de antigüedade conservado en tablillas de arcilla, que é o lamento pola destrucción da cidade de Ur polos elamitas. Fala a deusa da cidade que di, comenzando a lectura: canto me aflixía por este día de tempestade, este día de tempestade que teña destinado, sentenciado, que me desgarraba a min unha muller. Aínda cando tremía por este día de tempestade que tiña destinado, sentenciado, que me desgarraba, ese cruel día de tempestade que tiña destinado, non pude fuxir da fatalidade deste día. Concluye: porque o día da tempestade alzará a súa man e, aínda que berrara con todas as miñas forzas, retrocede o día da tempestade, volve o teu deserto. A tempestade precipitaríase sobre min. A cidade foi destruída e sigue sendo un montón de arcilla no deserto. Na cultura sumeria creíase que non se podía recuperar o pasado, aínda que deixase impresionantes indicios cos seus templos e cidades en ruínas no medio do deserto.
O único pasado que se podía imaginar como bo era o pasado mítico, como ocorre na Biblia, cando se creaba a ficción dun paraíso ao que naturalmente nunca sería posible volver. Un paraíso sen violencia, sin medo, sen enfermedade, no que era posible a abundancia e a felicidade sobre a terra, tal como expresa este outro texto tamén con 4.000 anos de antigüedade. Noutro tempo, hubo unha época en que non había serpe, nin había escorpión, non había hiena, non había león, non había can, non había lobo, non había medo, nin terror, o home non tiña rival. Estábamos no Antigo Oriente, miles de anos antes da nosa era, pero é curioso comprobar como se pasamos a nosa propia cultura e a un medio literario no que se coñecía a historia escrita medieval e a clásica, a idea de facilidade humana e da imposibilidade de manter vivo o recordo do pasado mantéñense tamén nestes versos de Jorge Manrique que di: «Dexemos a los troyanos, que sus males no los vimos ni sus glorias. Dexemos a los romanos, aunque oímos y leímos sus victorias. No curemos de saber lo de aquel siglo pasado, qué fue de ello. Vengamos a lo de ayer, que también es olvidado como aquello. ¿Qué se hizo el rey don Juan, los infantes de Aragón, qué se hicieron? ¿Qué fue de tanto galán, qué fue de tanta invención como traxeron? Las justas y los torneos, paramentos, bordaduras y cimeras, ¿fueron sino devaneos? ¿Qué fueron sino verduras de las eras?» O poeta castelán coñece non só a historia do seu reino, sino tamén a historia clásica, pero cree que o seu coñecemento nin é útil nin pode servirnos como consolo. Dá a impresión de que na Castela do século XV o coñecemento histórico tivera perdido o seu sentido, como quizás ocurra neste momento de novo. Pero antes de analizar se isto é exactamente así, deberemos primeiro intentar reconstruir que foi o mundo da información e a comunicación do pasado nas culturas orais. O tema do libriño que teñen nas súas más é a historia dos modos de información, como se suceden no tempo dos modos de información, a par que os modos de produción que noutro tempo fixera famosos Mars. As culturas plenamente orais desenvolven sistemas moi complexos de recopilación e transmisión do coñecemento, partindo exclusivamente do uso da lingua oral. Neses sistemas, por exemplo, conseguiron clasificar os diferentes tipos de fenómenos e seres en taxonomías moi complexas, sendo claves nelas o cultivo da memoria. Ao non dispoñer de ningún medio que lles permita registrar a linguaxe, que é a base dos nosos coñecementos, sexan de tipo que sean, as culturas orais necesitan facer un uso múltiple da memoria. Nas culturas de cazadores e recolectores e nas agrícolas posúense un amplísimo coñecemento de diferentes tipos de plantas, animais e dos seus usos alimenticios e medicinais. É imposible analizar unha lingua se non se dispón dunha escritura que a rexistre. Desde hai 5.000 anos, os escribas sumerios e exicios comenzaron a elaborar léxicos para os aprendices do seu oficio e crearon fórmulas para redactar os diferentes tipos de documentos. E, a súa vez, crearon os sistemas numerais, esenciais para a contabilidade dos palacios e os templos. Aprenderon a debuxar planos de edificios e mapas relativamente sinxelos. A escritura transformou a economía, a sociedade, o pensamento no ámbito das persoas letradas. A maioría da población, con todo, continuou vivindo no ámbito da cultura oral. Nas culturas orais, a forma de construir sistemas de coñecemento de teorías sociais e políticas é o mito. Os mitos non son algo illado, sino partes dun sistema complexo que, como a linguaxe, utilizamos de forma inconsciente. O pensamento mítico non pode establecer taxonomías e clasificacións tallantes, como fan as ciencias, que nacen a partir do momento no que delimitan o tipo de fenómenos que poden estudiar e a linguaxe que van utilizar. Cando Galileo creou a mecánica, excluiu do seu campo os seres vivos, que a mecánica non podía explicar a partir das nocións de masa, velocidade ou aceleración, e estableceu que esa ciencia tería unha linguaxe propia, moi precisa por ser limitada e unívoca, que sería a linguaxe matemática. Na mitoloxía hai unha concepción do tempo e o pasado que lle é propia. O tempo posee unha natureza discontinua. Por unha banda, podemos distinguir o tempo dos homes, que é o que alcanza a nosa memoria genealóxica, e ese tempo está configurado exactamente igual que o tempo presente. E, por outra banda, temos o tempo dos deuses, aquel no que os deuses crearon o mundo. En todos estes mundos é fundamental ter en conta que os sistemas sociais son indisociables do sistema de comunicación e que, a su vez, eses sistemas de comunicación dependen dos medios que se poidan utilizar. Uns medios que condicionan o contido das mensaxes que se poden transmitir,
Como sinalou fai moitos anos o crítico literario Marshall McLuhan, cando, ao estudiar o cambio histórico que supuso a difusión do libro Conocemento da Galaxia Gutenberg, estableceu un axioma con razón que di que o medio é a mensaxe. O noso mundo digital presente é a proba máis palpable diso. Se cada sociedade está asociada a un modo de produción e a un modo de comunicación, está tamén asociada a un modo de comunicación. E o cambio global deses modos de produción e comunicación que se produciu nas culturas do Antigo Oriente, nas conocimientos da escritura e os sistemas numerais fixo posible que se creasen a aritmética, a xeometría, a astronomía e o calendario, a contabilidade, e que se registrasen por primeira vez os feitos do pasado e os nomes e as vidas das persoas que viviran nel, a vez que creaban versións escritas das leixes, mitos e rituais. Os textos exicios e mesopotámicos transmítenos información histórica con unha antigüedade milenaria, pero neles non existe unha verdadeira historiografía, porque o presente non se explica en absoluto por o pasado. No caso de Mesopotamia, conócese o pasado, sobre todo a partir do Imperio Acadio, cando se seguía cultivando o sumerio como unha lingua literaria casi morta e diferente á lingua falada, e por iso o pasado convertiuse en algo que se tiña que explicar. No caso exipcio, a continuidade dinástica fixo que dinastía tras dinastía a realeza faraónica se seguese conceptuando como idéntica a si mesma, e por iso pasado e presente foron oficialmente o mismo, aínda que un poeta, como autor do Canto do Arpista, vexa que o seu pasado e a súa concepción da vida tiña un pouco que ver con esas persoas as que chamas deuses, que son os faraós que están enterrados nas pirámides. A concepción do tempo histórico que podemos observar no Antigo Oriente é basicamente a mesma que as culturas orais, e iso débese ao carácter ritual e religioso das concepcións do poder político. E por iso se pensou que a sociedade nunca podía cambiar, non podía transformarse, senón limitarse a oscilar de modo pendular entre a orde e o caos. Para que ese proceso fose posible, foi necesario que nacese primeiro a escritura alfabética e logo a invención das vocais, un dos máis grandes descubrimentos intelectuais da historia da humanidade, que son as grafías que permiten plasmar o son real da lingua falada, e cuxa importancia histórica é comparable aos outros maiores descubrimentos da mente humana. Faría falta, a pesar de que os gregos inventaron as vocais, foron incapaces de concebir outro dos máis prodixios creados pola mente humana, que é o número cero. O número cero non é unha magnitude, polo tanto, filosóficamente, non pode ser nada. Pero o número cero, engadido sucesivamente nunha numeración de posición, permite crear a numeración posicional, que tampouco coñecían os antiguos. Nesa numeración, se eu engado 6 ceros a 1, teño 1.000.000, cousa que, desgraciadamente, nunca se produce nas nosas carteiras, pero sí nas matemáticas. E tivemos que esperar a que os musulmáns, aos que só se lle atribuye o fanatismo e a violencia, trouxesen a Europa medieval ese extraordinario milagro que é o número cero, sen o cual as ciencias modernas non serían absolutamente nada. A difusión da escritura alfabética permitiu o incremento do número de persoas letradas e fixo posible que a escritura deixase de ser un privilexio de escribas, nacendo así a revolución literaria do século IV, na que se produciu a difusión e comercialización de todo tipo de libros, desde os elementos de Euclides, fundamentales na historia das matemáticas, aos tratados hipocráticos, os diálogos de Platón, as obras de Aristóteles e as obras dos grandes historiadores griegos. Antes da revolución literaria, os templos e as cidades xa crearan os seus calendarios propios e as súas cronoloxías a base da sucesión dos magistrados, basicamente locales ou municipales. Foron necesarios os calendarios do Antigo Oriente construídos sobre bases astronómicas para poder coordinar eficazmente os traballos, a distribución das xornadas nas obras públicas e fixar, por exemplo, as datas do pago dos impostos. Eses calendarios só foron unificados co calendario juliano creado por Julio César no momento en que iba a nacer o Imperio Romano. A historiografía grega foi menos importante do que se adoita creer por estar ausente da educación primaria, a que moitos non tiñan acceso, e tivo unha eficacia moi limitada como sistema de comunicación. A iso tamén contribuí a limitada difusión dos libros, que debían ser copiados a man e escritos sobre materiais moi caros, o papiro e o pergamiño, polo que o acceso aos mesmos era en gran parte un privilexio, a pesar de que chegase a haber bibliotecas non só para os reis, senón tamén nalgúnas cidades. Para que a historia poidese despregar todas as súas posibilidades,
foron necesarias dúas condicións. A primeira foi a invención do papel, outro invento moi humilde, pero que é fundamental na historia intelectual da humanidade. E a segunda foi a invención da imprenta. Sin estas dúas invencións non tería sido posible nin o Renacemento, nin a Reforma protestante, que exixiu a lectura personal da Biblia, nin, por suposto, o nacemento e a difusión das ciencias modernas, que se difunderon en libros moitas veces publicados ao marxen da universidade, moitas veces censurados, e que fixeron, por exemplo, que no caso de anatomía, cos tratados de Vesalio ou Colombo, se poidese reproducir de unha forma máis ou menos fiable a morfoloxía básica do corpo humano e difundir o seu coñecemento por Europa con maior eficacia que a que tiveron os manuscritos medievais, latinos, árabes ou hebreos. A revolución que supuso a imprenta permitiu a fixación dos textos, pero tamén a normalización das linguas dos diferentes reinos, como o francés na Francia de Francisco I, o castelán na monarquía dos reis católicos e o inglés e o alemán literarios, asociados ás traduccións da Biblia por parte de Lutero ou a versión King James. Os textos poideron ser transmitidos sen os erros e as variacións que adoitaban introducir os copistas, e a vez creouse o proceso de normativización da escritura, ao establecer unhas reglas ortográficas dominantes. A utilización das linguas, logo chamadas nacionais, permitiu acceso á lectura a quen descoñecese o latín, que continuou sendo o medio básico de comunicación académica case hasta o século XIX. Nesa lingua escribiu Isaac Newton os seus principios matemáticos da filosofía natural. Pero, ademais diso, a imprenta e a difusión dos libros abriron un novo campo á liberdade da interpretación dos textos. A Reforma protestante exixiu a lectura persoal da Biblia. Para que iso fose posible, debía haber, en primeiro lugar, Biblias a precio alcanzable. Os libros tiñan que ter amplias tiradas e comenzar a circular de cidade en cidade e de reino en reino. Se trataban de asuntos religiosos, debían pasar a censura, pero, aínda que non fose así, o nacemento da imprenta permitiu reproducir libros en distintas partes, con ou sen permiso dos seus autores. E por iso desenvolvéronse leis sobre a propiedade intelectual xa desde o século XVI. Na literatura española temos un primeiro exemplo curioso de piratería intelectual con o Quijote de Avellaneda. A historia de don Alonso Quijano o Bo foi obxecto de innumerables interpretacións e sería unha osadía tentar sequera de ofrecer o indicio de algunha nova. O que me interesa destacar, para o noso propósito, é o feito de que o Fidalgo da Mancha disposese dunha curiosa biblioteca formada no sustancial por novelas de cabalería. Foron esas novelas os primeiros libros que a imprenta difundiu en España dunha forma máis ou menos ampla. É curioso que moitos desos libros, que foron grandes éxitos no seu tempo, desapareceron e nin siquiera se conserva un só exemplar. Imprimíronse en Sevilla e Alcalá de Henares, utilizando moitas veces tipos de segunda man e ilustrándose con grabados feitos a partir das mesmas planchas, de maneiras que servían indiferentemente para case calquera deles. Tratábase moitas veces, como di o texto do Quijote, de libros grandes, moi ben encadernados e outros pequenos, como di o cura do Pobo da Mancha, revisados antes de ser queimados. E dos pequenos di que non deben de ser de cabalería. Estes libros eran grandes porque estaban impresos en formato folio. Ao seren libros non estaban ao alcance de calquera e por iso houbo persoas que aprendían de memoria e os recitaban a anacos, a cambio de pequenos pagos en pousadas ou prazas, do mesmo xeito que os cegos facían cos seus cantares. Don Alonso foi un gran lector que na deprimida Mancha do seu tempo quiso redimir o mundo, protexer aos débiles e facer que a orden social fose máis xusto, superpoñendo ao mundo real a súa lectura letrada do mundo tomada das novelas de cabalería. Ao contrario do que ocorre cos nosos mundos digitais e virtuais, o pobre don Alonso non foi capaz de sobrevivir no seu mundo particular cando saiu aos campos. A eses campos moitas veces deshabitados, debido á baixísima densidade de población do país. En eles atópase con que os oprimidos son persoas mezquinas, os nobles supostamente refinados unhos personaxes vastos, tirando mesmo a tolería, e os sinxelos campesinos unhas persoas decepcionantes e totalmente pegadas á terra por a miseria e a fame que sofren. Cervantes levou a cabo unha reflexión sobre os libros e sobre a liberdade. Condena a queima de libros, paralela a das persoas que facía a Inquisición, e fai que os afáns de liberdade de don Alonso sexan truncados por o cura do Pobo e por o bachiller Sansón Carrasco, que tiña un grado obtido na Universidade de Salamanca. Ao final da primeira parte
Sansón Carrasco quere redimir un pouco ao pobre don Alonso compoñéndolle o seguinte epitafio. Yace aquí el hidalgo fuerte que a tanto extremo llegó, de valiente, que se advierte que la muerte no triunfó de su vida con su muerte. Tuvo a todo el mundo en pocos, fue el espantajo y el coco del mundo, en tal coyuntura que acreditó su ventura morir cuerdo e vivir loco. No resto de Europa, os libros, ademais de fixar os saberes oficiais na teoloxía e a liturxia e de continuar servindo para codificar as leis e se transmitir o saber, pasaron a ser, en algunhas ocasións, as ferramentas para a liberdade. Debemos ter en conta que se imprimían e vendíanse en encadernar, polo que era moi fácil facelos circular en cadernos pequenos e saltar a censura. Explícanos os especialistas en historia moderna que en Galicia os libros luteranos eran introducidos de contrabando polas Rías Baixas, por onde a Inquisición os rastrexaba con toda a saña posible. Houbo paraísos da imprenta, verdadeiras repúblicas das letras, nas cidades dos Países Baixos, liberadas do dominio hispánico, e moitas veces imprimíanse en cidades próximas ás fronteiras dun reino para pasalos ao reino veciño, intercambiando libro prohibido por libro prohibido. O rei Felipe II, símbolo máis aparente que real de toda a intolerancia contrarreformista, fixo coleccionar en El Escorial moitos miles de reliquias, pero tamén centos de manuscritos latinos e gregos. E dispoñía para a súa lectura de todos os libros prohibidos, porque se supoñía que non podían corromper a un rei. A veces, que un libro se prohibise era a mellor garantía da súa calidade. O emperador de Austria, Xosé II, ordenou publicar un libro catálogo que contiña a lista de todos os libros prohibidos. Ese libro coñeceu un extraordinario éxito de ventas, non para salvaguardar a integridade intelectual dos austríacos, sino como guía para saber que é o que valía a pena comprar. Pero si a imprenta deu alentos á liberdade, tamén permitiu reforzar a autoridade cando no século XIX se crea o Estado-Nación, unha comunidade baseada nunha lingua común, fixada como oficial e normalizada ortográficamente, e cando se crea a Educación Nacional, para que o Estado poida dispoñer dun corpo de cidadáns máis aptos para o traballo, para entender as ordes e servir disciplinadamente no exército. En esa educación nacional, xunto con a lingua e a aritmética, foron esenciais os libros de historia. A historia e os historiadores e os nosos compañeiros filólogos, filósofos e demais cultivadores das humanidades non somos máis que unha parte dun sistema, e a nosa credibilidade social e o noso recoñecemento entre os nosos colegas e o público en xeral non depende só da riqueza da nosa documentación nin da pluralidade dos nosos traballos ou o rigor dos nosos razonamentos, sino de que o noso discurso poda botar raíces no sistema lingüístico e histórico que configura a nosa realidade social. No século XIX, a idade de ouro dos Estados-nación, os historiadores conseguiron ser o centro de atención do público e os consentidos do público e facer que a historia ocupase unha función privilexiada na educación nacional. Pero na actualidade esta situación parece cambiar, non só porque os estados son máis administrativos que nacionais e convertéronse en grandes xestores de case un terzo da riqueza nacional, senón porque hubo un cambio radical nos sistemas de comunicación e a bella galaxia Gutenberg basada na letra escrita e o discurso foi sustituída por sistemas de comunicación globais nos que se combinan textos, imaxes e sons, en nos que os formatos digitais ten xerado inmensos fluxos de información moi difíciles de procesar. Por unha banda, a historia e as humanidades sucumbiron á tentación pragmática de ofrecerse como coñecementos xa non só útiles e non rendibles ou seren capaces de colocar no mercado os produtos que a demanda exixa, deixando en parte ao carón a súa misión esencial, tanto no pasado como no presente, que é a de ser parte fundamental da educación dos cidadáns. Pero, paralelamente ao cambio dos sistemas de comunicación, fixo que o texto impreso e a linguaxe oral pasaran a competir co mundo das imaxes. A proliferación das imaxes como medios de transmisión da información supuso en certo xeito o retorno da cultura oral e a resurrección da comunidade. E por iso McLuhan chamou a esa nova cultura a aldea global. Na aldea global increméntase a solidaridade mecánica entre as persoas, aumenta o control sobre o individuo e as mensaxes difúndense de forma masiva e intensiva, dificultando o desenvolvemento do pensamento crítico e facendo imposible o extrañamento ou o distanciamento entre a persoa e o grupo.
Son eses medios os que configuran cada día a realidade, os que suciden e mesmo impoñen os temas do que se debe falar e na forma na que hai que facelo. E por iso limitan extraordinariamente a iniciativa individual. Como os medios de comunicación de masas necesitan ben empresas ou poderes públicos que os fagan posibles, consecuentemente, queños os controlan, convértense en demiurgos modeladores da vida social e das mentes individuais. No mundo da información, pola contra, aínda que o tempo é lineal, con todo perde o esencial da súa continuidade. Unha noticia ten lugar nun marco espazo-temporal, pero para que se convirta en información é necesario que rompa a continuidade e que poida resaltar do pano do fondo do cotián, que pola súa propia naturaleza non parece que poda ser noticia. Esa noticia non pode ser unha ruptura total co seu trasfondo, porque debe ter sentido, ademais de referencia. E ese sentido dallo o discurso que a seleccionou como obxecto de interese e que lle dedica a súa atención con maior ou menor intensidade. O interese das noticias desgástase co tempo, seguindo unha curva de atención que é exactamente unha campa de Gauss. Como unha noticia é unha fractura, unha vez que se pecha, desaparece do campo de atención e é remudada por outra que lle sirve como sustitución. As noticias son efémeras por definición, mentras que o seu trasfondo é continuo, pero debemos distinguir dous tipos de trasfondo, o inmediato, que permite darlle sentido a noticia e o trasfondo xeral. O trasfondo inmediato é igualmente de curta duración, porque non é máis que o contexto necesario para facer intelixible a información dada nun momento concreto, e desaparece cando o conxunto de efectos que se suceden nun lazo de tempo deixan de ser noticia. Ao valorar o papel da historia como sistema de comunicación, debemos ter en conta estas realidades, que son as que fan que os produtos do saber histórico susciten o interés ou o asentimento das persoas. Non é a calidade técnica da investigación histórica a variable fundamental que determina o seu prestixio, pois esa calidade só pode ser apreciada por especialistas, incapaces moitas veces de facer unha defensa da historia que sexa algo máis que a defensa da súa profesión. Por iso, entoar elexías por o descrédito das humanidades non ten moito sentido se non somos capaces de explicar por que as humanidades poden ser fundamentais no mundo globalizado pola economía, a información e o poder militar. Vivimos na Terra, que é un sistema mundo e un proceso global á vez. Sentimos a unidade física do noso planeta ao observar o cambio climático, pero tamén nos damos conta de que a economía está totalmente integrada e que dun problema na China de contado se converte nun problema global. E por iso, militarmente, estamos a ver tamén que o mundo está a formar un sistema estratégico complexo, pero unitario. E, ademais diso, é agora para o noso propósito, o máis importante, é que o mundo é un sistema global de información e comunicación que non podería funcionar sin as TIC. En ese mundo estamos obligados a reformular o papel das humanidades, que deben ser utilizadas como un recurso novo para lograr os seus propios fins. O sistema TIC depende, en primeiro lugar, dun consumo masivo e continuo de enerxía, necesaria para a produción das súas ferramentas e para a súa utilización nun tempo ininterrompido. É un sistema complexo, dotado dun altísimo grado de interconectividade, o que pode facelo moi frágil e susceptible de colapsos parciais ou mesmo dun colapso total se se deixase de producir enerxía. Pero ese sistema, ademais de enerxía, necesita o investimento continuo de capitais a nivel global, necesarios para a produción das ferramentas, para manter o seu uso e facer posible a súa adquisición ou consumo. O sistema TIC utiliza sistemáticamente a demanda inducida e traballa con obsolescencia programada, crea continuamente novas necesidades que aparecen como demandas cando non son máis que ofertas, e mediante iso consigue a dependencia dos usuarios, que deben investir diñeiro sen cesar para manter o consumo do sistema e modernizar as súas ferramentas nunha carreira case sen fin. Pero esa dependencia dos usuarios non só supón un control económico, sino tamén un control intelectual, persoal e moral. Os sistemas TIC, a pesar de que melloran masivamente o procesamento e a transmisión de información, son asimétricos. E o son porque neles depéndese dos sistemas que crean o hardware e dos programas de software, e porque a maioría das veces os usuarios o único que podemos facer é movernos nun sistema utilizando as reglas que nos impoñen. As TIC son como unha linguaxe que se manexa a nivel inconsciente. Poseen a súa sintaxe, o seu léxico, e ofrecen algunhas posibilidades de desenvolverse no seu ámbito. Todo iso, con todo, pode verse bruscamente interrompido
si o sistema falla por falta de enerxía ou porque as autoridades políticas ou económicas o bloqueen na súa totalidade, como ocorre a veces en China. Os usuarios destes sistemas créense libres, pero só o son parcialmente, xa sexa o público en xeral ou os que cultivamos as humanidades. E non nos damos conta de que nestes sistemas a información e a comunicación, en estes sistemas o medio a veces é a mensaxe. As humanidades non requiren dun uso masivo da computación. O seu uso das matemáticas queda na aritmética, non chega á álxebra. E a estadística que necesitan é a estadística básica. Por iso as TIC son para elas unhas ferramentas, entre outras, á hora de almacenar textos, facer procuras ou sistematizar ou presentar información. Nas humanidades, as TIC non afectan a estrutura do coñecemento nin aos seus contidos. Por iso, non debemos caer no erro de creer que presentar as mesmas ideas nun novo formato como PowerPoint supón un avance ao coñecemento. Se non somos conscientes de que as ferramentas son un medio para lograr os nosos fins e de que, ademais, hai ferramentas fundamentales e secundarias, enfrontaremos outros problemas que poden contribuir a facer inútil a historia das humanidades. O primeiro é a pérdida da capacidade de asociación e de conseguir pensar sistemas complexos globais, ou de seguir relatos extensos e complexos. Para un usuario sen preparación, o uso de Internet favorece a superposición ou a parataxe sobre a sintaxe. Da mesma forma, está claro que eses novos sistemas de información e comunicación crean grupos sociais novos, nos que se pode lograr un novo control sobre as persoas, como estamos vendo no caso dos adolescentes. Non somos os historiadores, os filólogos e os filósofos nostálxicas abelaíñas amantes do papel, nin temos menos capacidade de comprender o mundo presente por pensar que todo o universo é un proceso e que, polo tanto, é imposible separar cada unha das súas fases e saber cando algunha variable deixou de ser determinante. É verdade que algúns de nós poden caer nesa tentación e ser presas da nostalgia, lamentándose de que as cousas xa non son como eran. Ás veces, outros pola conta poden pecar de presentismo e sentirse actuais por transmutar os seus vellos coñecementos aos novos formatos. Pero a maioría dos que cultivamos as humanidades sabemos que como profesionais temos unhas herramientas que son útiles e a veces esenciais, pero que as humanidades deben de ser, ante todo, o instrumento para crear unha ciudadanía racional e democrática, combatendo os ídolos do presente, o que Sir Francis Bacon chamaba os ídolos da tribo, que son tres: o mito da democracia digital, o mito do mercado racional e o mito do coñecemento concluso. O mito da democracia digital, título de un famoso libro publicado pola Universidade de Harvard, consiste no seguinte: se na democracia formal se parte do principio xurídico abstracto de que todas as persoas teñen os mesmos dereitos e deberes, o mesmo ocorre no mundo digital. Na democracia digital se parte de que cada usuario dun medio posúe a mesma capacidade de crear información, difundila e configurar a opinión pública que todos os demais usuarios. Isto non é certo de ningunha maneira, según os análisis de Hickman baseadas nun estudio masivo do tráfico de Internet. As súas conclusións son que os principais campos de procura en Internet son as compras, a procura de noticias, o correo electrónico, os contidos para adultos e a procura de datos. Se deixamos a carón os contidos para adultos, as compras e os correos personais, os correos corporativos, o que máis nos interesa como historiadores é a procura de noticias e a consulta dos blogs máis influentes. Pode comprobarse que as noticias que se atopan neles son as que seleccionan as grandes axencias de información e os grandes medios de comunicación, e que as opinións influentes son as dos propios políticos e dos grandes xornalistas. Por iso poderíamos dicir que no mundo da democracia digital tamén algunhas persoas son máis iguais que outras. A nosa capacidade de asimilar información, que é a base da historia e de todo o coñecemento científico, é inversamente proporcional á masa e á velocidade da información. Pero é que, ademais, a potencia de asimilación da información dun usuario depende dos seus coñecementos previos, do software do seu endocerebro, e non dos exocerebros que lle poden axudar a manexar o cerebro propio. A capacidade de asimilación da información depende, ademais, da intensidade do seu fluxo e dos coñecementos previos do usuario, do tempo de atención que lle dedica a mesma. E esa atención réxese tamén por unha campa de Gauss, cuya área pode estar controlada por quen serven, filtran e manipulan a información. A misión das humanidades debería ser ensinar a cada cidadán a ser o seu propio historiador, o seu propio filósofo, o seu propio filólogo,
de tal maneira que poidese saber crear os seus patróns de selección e comprensión da información que lle permitan non ser vítimas do engano e ser capaz de crear unha opinión racional. Para ir rematando, pasaremos ao mito do mercado racional, título tamén de outro famoso libro. Desde o nacemento da economía política estableceronse dous principios complementarios. O primeiro é que o mercado é un mecanismo autorregulado que tende ao equilibrio, do mesmo xeito que se logra o equilibrio na circulación dos planetas e nas súas órbitas. As forzas básicas do mercado, según Adam Smith, serían a oferta e a demanda, equivalentes á atracción e repulsión da mecánica newtoniana. Pero esas dúas forzas poderían levar a destrucción da humanidade se o mercado non estivese compensado por a solidaridade dos sentimentos morais, aos que dedicou Adam Smith o seu tratado dos sentimentos morais. As TIC produciron cambios fundamentais na transformación dos mercados desde a época de Adam Smith ata a actualidade. Xa no século XX comprobouse un Peter que o mercado non se autorregulaba dun modo perfecto por o equilibrio entre a oferta e a demanda. A demanda é moitas veces inducida pola oferta, e a obsolescencia programada leva a incrementar a produción de bens moi por encima do limiar das necesidades, e engadiría das necesidades civiles e tamén das necesidades militares. Se a iso engadimos que os Estados pasaron a controlar unha parte esencial da vida económica ao administrar casi un tercio do Produto Interior Bruto e que poden controlar os mercados con as súas políticas económicas e monetarias, veremos que a racionalidade dos mercados non é máis que outra ilusión. Pero esa ilusión volveuse máis complexa gracias ás TIC, porque permitiron incrementar exponencialmente os fluxos de información e crear algoritmos complexísimos para o invertimento bolsista, como foron os hedge funds, que eran estruturas complexas de varios valores programadas seguindo os modelos da mecánica de partículas, que permiten analizar os valores bolsistas con as mesmas ecuacións que rexen os comportamentos das partículas, a definir a bolsa como unha sucesión de campanas de Gauss, como unha sucesión de ondas. Se a isto que levou a crise mundial do 2008 unimos a manipulación da moeda creando as moedas digitais que en realidade son valores bolsistas confinados e só válidos cando se converten en moneda acuñada, veremos como todo o sistema monetario pode entrar nun risco global. Neste complexísimo mundo financiero global, nada terían que achegar as vellas humanidades, se non fose certo o que sinalara Adam Smith, que o mercado non pode existir, nin nunca existiu, ao marxen dos valores morais, sociais e do dereito que poden regulalo. Como iso é así, aí é onde as humanidades han de achar o seu lugar, achegando os datos e os modelos que expliquen de alguna maneira o que xa ocurriu no pasado, dun modo similar, levando a cabo un labor de crítica en paralelo ao mito da democracia digital. E o mesmo ocurre, para rematar, co mito do coñecemento concluso. Se o universo físico, químico, xeolóxico e biolóxico, histórico-social é un proceso, é evidente que non pode ser posible un coñecemento concluso. Un gran filósofo da ciencia, Popper, chamaba a ciencia unha búsqueda sin término. É dicir, un coñecemento pechado sobre sí mismo, perfecto nas súas estruturas e os seus métodos, e só mellorable nos seus novos datos ou os seus detalles. Por iso, a imaxe do coñecemento científico pero esa é a imaxe do coñecemento científico que se está ofrecendo na actualidade. Nelas as ciencias son un sistema integrado que no esencial abarca todo tipo de coñecemento posible. Un sistema solidario de poder económico, xa que necesitan das técnicas, e do poder político e militar, que tamén é imposible sin elas. Ciencias, mercado e Estado serían os tres vértices do triángulo do coñecemento. A única alternativa para a humanidade é vivir dentro da área dese triángulo, cuyo cultivo corresponde aos investigadores e cuya transmisión ao ensino. Dentro do triángulo, uns viven na base e outros máis preto do vértice superior, pero, por iso, do que se trata é de ascender nel co traballo e esforzo e imitar os que están arriba, para algún día poder ser como eles. Disipar este terceiro mito é a terceira misión da historia das humanidades. Poden facelo se saben contemplar o mundo, porque teñen a vantaxe de ser conscientes de que todo é un proceso, de que non hai datos sin teorías, nin teorías sen datos, e que o que todos temos en común é a capacidade de percibir, de pensar, de argumentar e de persuadir racionalmente aos demais, sempre na medida das nosas capacidades e posibilidades. Para rematar, quería facer lectura de un poema, da miña versión galega, dun poema de un premio Nobel de Literatura, Bob Dylan, que foi unha canción que marcou a miña xeración e dos moitos dos aquí presentes, e que creo que expresa uns sentimentos que a maioría das persoas aquí presentes compartirán. O poema se chama Vaise co vento,
Cantos camiños ten que andar un home antes de que poidas chamalo home? E cantos mares ten que asulcar unha branca paloma antes de que poida quedar dormida na area? E cantas veces teñen que voar os obuses antes de que estean prohibidos para sempre? A resposta, meu amigo, vaise co vento. A resposta, vaise co vento. Cantas veces ten que alzar a vista un hombre antes de que poida ver o ceo? E cantas orellas ten que ter un home antes de que poida oír berrar a xente? E cantas mortes terá que haber antes de que se decate que xa hai mortos demais? A resposta, meu amigo, vaise co vento. A resposta, vaise co vento. Cantos anos pode manterse unha montaña antes de que a desgaste o mar? En cantos anos algúns vivirán antes de que queiran ser libres? E cantas veces pode un hombre seguir torcendo a cabeza facendo que non ve nada? A resposta, meu amigo, vaise co vento. A resposta, vaise co vento. Moitas gracias. Moitas gracias ao profesor José Carlos Bermejo Barrera pola súa lección magistral. De seguido, escoitaremos a peza musical Himno do Batallón de Literarios, interpretada por José Manuel López Fernández a gaita e Francisco Estévez González o tambor. Ten a palabra o reitor magnífico da Universidade de Santiago de Compostela, profesor doutor don Antonio López Díaz, catedrático de Dereito Financeiro da Facultade de Dereito. Señor presidente da Xunta de Galicia, señor reitores magníficos das Universidades da Coruña e da Universidade de Vigo, presidenta do Consello Social da Universidade de Santiago de Compostela, presidente do Consello Social da Universidade de Vigo, conselleiro de Cultura, Educación, Formación Profesional e Universidades, rector da Universidade Intercontinental de la Empresa, secretaria xeral, profesor Bermejo Barrera, presidente do Parlamento, alcalde de Compostela, alcaldesa de Lugo, membros dos equipos de goberno das universidades galegas, proreitora da Universidade de Trás-os-Montes e Alto Douro, valedores da Comunidade Universitaria de Santiago e a Coruña,
e reitores, Pajares, Villanueva, Barro, Casares e Viaño da Universidade de Santiago de Compostela, Barja e Ernesto da Universidade da Coruña e do Campo Amoedo da Universidade de Vigo, decanas e decanos, directoras e directores de centros e de departamentos, xeneral xefe da Forza Logística Operativa, membros da Mesa do Parlamento de Galicia, voceiros dos grupos socialista e do Bloque Nacionalista Galego, presidenta do Consello da Cultura, presidente do Consello Consultivo, valedora do Pobo, presidente da Deputación de Lugo, subdelegada do Goberno, secretario xeral de Universidades, xerenta dos Sergas, directores xerais e delegados territoriais en Coruña e Lugo, deputadas e senadores, membros das forzas e corpos de seguridade, profesorado, persoal investigador, persoal de Administración e Servicios, estudantes, donas e señores. Hai 3 anos, o 6 de setembro de 2019, inaugurábamos tamén dende Compostela o curso universitario en Galicia. Naquela cerimonia repasábamos algúns dos retos que o sistema universitario público tiña por diante para ese curso. Nin se nos ocorría pensar que un virus puidera desencadear unha pandemia global que nos obrigara a tapar a boca, distanciarnos dos nosos conxéneres e mesmo a confinarnos nas nosas casas baixo unha declaración de estado de alarma, afectando a nosa actividade, tamén a docente e investigadora, e obrigándonos a unha implantación acelerada de solucións non presenciais tanto para a docencia como para a avaliación. Foi necesario que pasaran 2 anos e medio para recuperar a normalidade e poder programar un novo curso sen esa previsión de escenarios diferentes adaptados á evolución da pandemia, de xeito que hoxe inauguramos este curso 2022-2023 sabendo que o virus sigue estando aí, entre nosotros, pero coa tranquilidade de que a ciencia, a través das vacinas e de novos recursos terapéuticos, nos permiten recuperar a normalidade dende o punto de vista das restriccións sanitarias, volvendo ao que era a vida universitaria antes do 14 de marzo de 2020. Superamos así a excepcionalidade da pandemia, pero dende o 24 de febreiro deste ano vivimos un escenario de conflicto xeopolítico cunha guerra no leste desta bella Europa. A invasión da Ucraína desatou de novo os xinetes do Apocalipse e os 4 cabalos, branco, vermello, negro e baio, volven a acampar xerando dominación, guerra, fame e morte, con repercusións a escala mundial para a vida das persoas e para o funcionamento das institucións, encadeando así 12 anos de crises de diferente natureza e dibuixando un escenario futuro pragado de incertezas. Afrontamos estes desafíos desde unha institución a universitaria 5 veces centenaria en Galicia. Cúmprense 500 anos desde que en 1522 Alonso III de Fonseca creara o Colexio de Santiago Maior, inicialmente no edificio do vello hospital asentado no solar que hoxe ocupa San Martiño Pinario. Pero nese mesmo ano consta o inicio das obras para a construción deste pazo no que hoxe nos atopamos, que serviu ininterrumpidamente de sede da universidade e que hoxe, 5 séculos despois, loce todo o seu esplendor logo das tarefas de limpeza e restauración que puidemos levar a cabo grazas ao xeneroso soporte financeiro da vicepresidencia da Xunta, da que vostede, señor presidente, era titular antes de asumir as súas actuais responsabilidades. Grazas, presidente. Tanto a universidade como a memoria de Fonseca merecíano. Esta longa historia suscítanos seguridade e esperanza, particularmente nestes tempos de dificultades, porque algo hai de milagroso en que estas modestas institucións universitarias, nadas no medievo, se perpetuasen. E seguramente ten que ver co feito de que ensinar e aprender, como a vida que se renova xeración tras xeración, non consenten fin no tempo. Celebramos tamén este ano o centenario da creación, o 20 de xuño de 1922,
das facultades de Ciencias e de Filosofía e Letras, que de xeito definitivo e continuado dende entón, e logo de agromos e desaparicións ao longo do século XIX, consolidaron o ensino destes saberes na nosa universidade. No caso da Universidade de Santiago, a sección de Historia e a sección de Química representan os antecedentes das actuais facultades de Química e de Xeografía e Historia que se conectan con esa tradición. A quenda rotatoria de participación dos nosos centros neste solemne acto de apertura do curso, asumindo a impartición da lección inaugural, determinou, en gozosa coincidencia, que correspondese este privilexio precisamente a unha das que celebran o seu centenario, a Facultade de Xeografía e Historia. Por esta razón, e como decía o noso profesor, pola rigurosa quenda que marca o reloxo do tempo, vimos de escoitar a lección maxistral do profesor Bermejo Barrera sobre información, comunicación e historia. Tal e como nos ten acostumados, acaba de transmitirnos unha moi atinada reflexión sobre o papel das humanidades nun periplo que vai dende o mundo da oralidade, previo á creación da escritura, ata este mundo noso de comunicación digital, partindo dunha premisa básica como é esa unidade esencial do coñecemento e dos coñecementos. Eu resaltaría precisamente o papel que se ven de reivindicar para as humanidades fronte a algúns dos mitos do noso tempo. Ensinar a cada cidadán a crear os seus propios patróns de selección e comprensión da información, aportar valores morais e sociais fronte a unha pretendida racionalidade do mercado e disipar esa idea do coñecemento concluso resaltando a capacidade individual de percibir, pensar e argumentar. Non é pequeno o reto que as universidades temos para facer realidade este papel nun mundo tan cambiante e nun contexto difícil como o que nos toca afrontar. Se agora voltamos a mirar ao presente, este curso 2022-2023, que hoxe inauguramos solemnemente, preséntase con novidades e retos importantes, pero non exento de incertezas. Entre as novidades, cabe salientar que bota a andar a Universidade Intercontinental de la Empresa, a primeira universidade privada de Galicia. As tres universidades públicas, Santiago, A Coruña e Vigo, que arrancando dese tronco común de máis de 500 anos conformamos o sistema universitario público galego, fixemos constar no seu momento os argumentos e posicionámonos a prol da defensa dun sistema público e das súas capacidades para dar resposta ás necesidades de formación, investigación e difusión da cultura e do coñecemento no noso país. Unha vez que o Parlamento de Galicia decidiu a creación da Universidade Intercontinental de la Empresa, non podemos menos que darlle a benvida ao sistema universitario galego e ofrecerlle toda a colaboración institucional precisa para mellorar o servizo que prestamos, atendendo ás demandas do país, tanto na formación como na investigación e na xeración e transmisión do coñecemento e da cultura. E, ademais, facémolo sendo moi conscientes de que, como universidades públicas, ademais desas funcións propias das institucións de ensino superior, temos outra misión esencial, como é a de garantir a igualdade de oportunidades de todos os cidadáns no acceso á formación superior. Temos que asegurar que calquera dos nosos cidadáns poida acadar a formación e os resultados acordes coas súas capacidades, con independencia de cal sexa a súa condición social, económica ou familiar. E para iso, entre todas as entidades públicas implicadas, e cada unha dentro do ámbito das súas responsabilidades, hai que prever o sistema de axudas e servizos que faigan posible que siga funcionando como ese ascensor social esencial para conseguir unha sociedade máis igualitaria. Neste sentido, podemos decir con orgullo que, aínda que nin en Galicia nin en España temos universidades situadas entre as 100 primeiras do ranking máis coñecido, como é o ranking de Shanghai, si temos 40 universidades, 39 delas públicas,
é dicir, un 80% do total das universidades públicas españolas entre as 1000 primeiras do mundo, o que fala dun moi bo sistema universitario público. Deste xeito, as posibilidades de que un estudante español poida formarse nunha das mellores 1000 universidades é inmensamente superior, por exemplo, ás posibilidades que ten un cidadán estadounidense. É novidade tamén neste curso 2022-2023 a implantación de novos títulos. Permítanme salientar o grau interuniversitario en Intelixencia Artificial, que vai permitir que 150 estudantes se inicien neses estudos que, xuntamente coa posta en marcha dun máster tamén interuniversitario, pretende dar resposta ás necesidades de formación nese ámbito. Tamén son novos os graus en Relacións Internacionais, interuniversitario entre a Universidade da Coruña e a de Vigo, e o de Xestión de Empresas Hosteleiras na Universidade de Santiago de Compostela, impartido polo Centro Adscrito Superior de Hostelería. Gustaríame salientar a capacidade das universidades, de acordo coa Consellería, para, a pesar dos lexítimos intereses propios, poder artellar solucións compartidas e colaborativas para ofrecer a mellor solución para o que demandan os nosos estudantes e tamén o tecido productivo e a sociedade en xeral. Esta oferta de grados complementase tamén coa posta en marcha de novos másteres, moitos deles tamén interuniversitarios. Esta aposta por adecuar a oferta formativa a unha evolución do coñecemento meteórica e a conseguinte variación das demandas sociais non remata aquí, senón que ten que ser unha tarefa que nos ocupe neste curso e eu diría que de xeito permanente. Esa análise constante do mapa de titulacións, tanto das titulacións que xa temos implantadas, pero que poidan perder interese, como das que non forman parte aínda do catálogo en Galicia, vai nos requerir a todos os implicados a altura de miras e visión estratéxica como sistema universitario. Ao mesmo tempo, vai ser tamén o momento de traballar no deseño e implantación de novas modalidades de títulos, de acordo co previsto no novo decreto, e no seu caso no que poida resultar da futura aprobación da Lei Orgánica do Sistema Universitario Español. Refírome, en particular, aos títulos duais, que xa teñen demostrado a súa utilidade tanto desde o punto de vista formativo como de empregabilidade na formación profesional, a concreción dos réximes de presencialidade ou semipresencialidade, naqueles títulos definidos como tales, así como o recoñecemento da formación de máis curta duración, coñecidos como microcredenciais. Nun momento en que a evolución demográfica non fai pensar nun incremento do estudantado en idade típicamente universitaria, é preciso utilizar todas as nosas capacidades para a introdución destas novas modalidades formativas, ampliando o rango de idade dos universitarios. E, ao mesmo tempo, temos que apostar pola atracción de estudantado de fora do noso país, aspecto este moi afectado polas restriccións da COVID-19. Tamén neste ámbito temos por diante a celebración en Compostela do segundo cumio académico e do coñecemento como punto de encontro entre a Unión Europea e Latinoamérica en materia de ensino universitario auspiciado pola Secretaría Xeral Iberoamericana e co patrocinio da Xunta de Galicia. Esta xuntanza, que non puido celebrarse en 2020 por mor da pandemia, debe ser unha magnífica ocasión para que as universidades galegas reforcen ese papel de punto de conexión entre Europa e Iberoamérica sobre o que debe pivotar unha liña estratégica da nosa internacionalización. Se ata aquí falamos de novidades, este curso preséntanos tamén retos importantes. Por unha banda, teremos que proseguir coa adaptación das universidades á reforma laboral acordada a finais de 2021 e os cambios introducidos pola modificación da Lei da Ciencia que ven de entrar en vigor antonte, 7 de setembro. Podemos dicir que o cambio máis trascendental neste ámbito ten que ver coas restriccións introducidas na contratacións a término ata convertelas nunha modalidade residual e cunha incidencia moi especial no persoal investigador. Pero, ao mesmo tempo, estes cambios legislativos obrigan a reducir a precariedade laboral tanto no persoal docente e investigador como no persoal de administracións e servicios.
En calquera caso, debe terse en conta que na carreira universitaria, sexa docente ou sexa investigadora, non se pode identificar sen máis temporalidade e precariedade, xa que resultan necesarias modalidades contractuais necesariamente temporais para cubrir os períodos de formación, sexan predoutorais ou postdoutorais. Obviamente, unha reforma deste calado na que as universidades xa levamos tempo traballando presenta dificultades importantes polo número de persoas ás que afecta, polos procedementos a que obriga a súa posta en marcha e tamén polas súas consecuencias económicas. Pero, por enriba de todo iso, estamos convencidos de que é unha grande oportunidade para introducir racionalidade nas relacións laborais da universidade e, moi particularmente, no ámbito da investigación. Pero estes cambios teñen que ir máis aló e obríganos a buscar fórmulas para que esa tendencia ao carácter indefinido das relacións laborais vaya seguida dunha estruturalización da investigación, xerando fórmulas, institutos, centros ou outras fórmulas asociativas de investigadores que permitan superar os grupos como estrutura básica e que ofrezan soporte e continuidade a esas relacións indefinidas. E como unha cousa pide a outra, esa estruturalización da investigación vai requerir tamén cambios no financiamento. Se as relacións laborais asentadas na contratación por obra e servicio acaían ben cun financiamento a base de subvencións condicionadas, léase proxectos nas súas diferentes modalidades, esa vocación de relacións indefinidas só pode manterse se se conta cun financiamento basal para a investigación que logo poida complementarse con subvencións. Sendo como este un reto trascendental, quizáis o máis importante da investigación universitaria dende a LRU non é o único ao que deberemos enfrontarnos. Temos que aprobar tamén o desenvolvemento da nova normativa interna, da nosa normativa interna de convivencia universitaria, que, como sabemos, e non era sen tempo, veu a derogar o anacrónico e preconstitucional Regulamento de Disciplina Académica de 1954. As tres universidades, tendo en conta as suxestións formuladas polos defensores das nosas comunidades universitarias, imos tratar de consensuar uns criterios comuns sobre os que se asenten as normas que cada universidade aprobe no exercicio da súa autonomía. E tamén neste curso afrontará o seu trámite parlamentario o proxecto de lei orgánica do sistema universitario español. Despois de máis de 20 anos de vixencia da actual lei orgánica de universidades, aínda que foi obxecto de varias modificacións, parece razonable actualizar o réxime básico das universidades para adaptalo a unha realidade que cambia cada vez máis rapidamente. Imos agardar a ver como se desenvolven os acontecementos e, aínda que creemos no indudable valor transformador das normas, estamos convencidos que vai resultar esencial a implicación de todos os niveis de goberno nesa reforma e na aplicación das normas que dela se poidan derivar. Dicíamos que, ademais de novidades e retos, víanse no horizonte, eu casi diría que enriba de nós, nubeiros e incertezas moi directamente relacionadas coa invasión de Ucraína e as súas dramáticas consecuencias en todos os ámbitos. Unha primeira necesidade pasou e pasa por dar solucións tamén dende a universidade ao drama humano dos refuxiados que se viron obrigados a fuxir da guerra e abandonar o seu país. Tanto dende o punto de vista de apoio a investigadores como dende a oferta para estudantes e as axudas directas aos máis necesitados, as universidades estamos aportando o noso grande area nesta crise humanitaria. Outra notable preocupación ten que ver coas consecuencias que a utilización da economía e particularmente das fontes de enerxía e dos seus mercados como unha arma máis neste escenario de guerra. Todos, cidadáns e empresas e administración públicas, estamos a padecer o impacto dunha inflación que se achega aos 2 díxitos e un incremento dos prezos da enerxía que, de manterse esta situación, poden multiplicar por 3 os importes satisfeitos nos anos previos, aínda corrixindo o efecto do impacto da pandemia.
Para capear esta situación, dispoñemos dunha ferramenta esencial como é un plan de financiamento plurianual asinado a finais de 2021 e que chega ata 2026. Non nos cansamos de repetir que un escenario plurianual estable é esencial para garantir a autonomía financeira das universidades e resulta de xustiza poñer en valor o feito de que o sistema universitario galego sexa pioneiro sumando máis de 25 anos de planificación financeira plurianual no ámbito universitario sin interrupción. Este plan, que atende ás necesidades ordinarias de financiamento, debe complementarse, como xa temos acordado, coa concreción dun plan de infraestructuras sobre o que xa empezamos a traballar para atender tamén de xeito plurianual e incluso cun escenario temporal máis amplo as necesidades de infraestructuras sexan de nova creación ou de rehabilitación e mellora das existentes que non podan cubrirse cos recursos ordinarios. Ao mesmo tempo, estas circunstancias excepcionais e posteriores ao plan polas que estamos atravesando e que se manifestan nun aumento dos custos de persoal, como consecuencia dos efectos da estruturalización da investigación, e nun incremento absolutamente imprevisible dos gastos correspondentes por efectos da guerra, require unha reunión da Comisión de Seguimento do Plan de cara á concreción da evolución das diferentes partidas do mesmo neste escenario de excepción. Porén, as incertezas derivadas da inflación e dos precios da enerxía son de tal magnitude que afectan por igual a todos, polo que non podemos afrontar o seu impacto confiando exclusivamente no plan de financiamento e nas súas reglas de evolución, senón que vai requerir actuacións decididas de aforro, optimización e eficiencia enerxética nunha liña de corresponsabilidade co que están a facer administracións e cidadáns e que nos obrigarán a revisar dende os horarios ata a organización e desenvolvemento das nosas actividades e mesmo algún dos nosos comportamentos. Sabemos das dificultades que pode comportar, pero estamos seguros de que ese mesmo espírito que, gracias ao compromiso de todos, nos permitiu superar as dificultades da pandemia, axudarános a sortear estas incomodidades. E farémolo convencidos como estamos de que, ademais de resolver un problema concreto e as súas consecuencias, estamos tamén incidindo no papel das universidades como institucións que deben liderar os cambios que demanda a sostenibilidade do planeta, tal como se recolle na Magna Carta dentro dos principios e valores que deben caracterizar o papel das universidades a nivel global para o século XXI. Cito literalmente: as universidades aceptan que teñen a responsabilidade de ser solidarias e responder ás aspiracións e retos do mundo ao que serven. Os seus descubrimentos e a mobilización destes descubrimentos a través do ensino e da difusión pública benefician a humanidade e deben contribuir á vida sostible no noso planeta. Remato xa. No Coelet, citado tamén na lección maxistral, no capítulo 3, versículo 8, dice: todo ten o seu momento e cada cousa o seu tempo baixo o sol. Tempo para a guerra e tempo para a paz. Oxalá que entre todos sexamos quen de construir canto antes ese tempo de paz que tanto necesitamos. Dixen. Reitor magnífico da Universidade de Santiago de Compostela, reitores magníficos das Universidades de Coruña e de Vigo, presidente do Parlamento, alcalde de Santiago de Compostela, conselleiro de Cultura, Educación, Formación Profesional e Universidades, presidentes dos Consellos Sociais das Universidades de Vigo e Santiago, profesor Carlos Bermejo, fago miñas todas as, con toda a consideración e respeto, todos os saúdos e mencións feitos polo
reitor da Universidade de Santiago e, por tanto, permítame que non o reitere, señoras e señores. Nun acto que evoca un inicio, cabe buscar nas orixes desta casa algunhas orientacións para afrontar un agardado, sin ninguna dúbida, tamén desafiante, pero tamén emocionante, novo curso académico. É certo que as circunstancias que acompañaron ao fundador Lope de Marzoa ao erguer hai 5 séculos este lugar de coñecemento, seguro que distan moito das que temos na actualidade. Pero tamén é certo que descubrimos, en lugar dun salto, que existe unha valiosa continuidade ao comprobar que o lema desta institución, presente neste mesmo Colexio de Fonseca, segue a inspirar estes momentos tanto como seguro que inspiraron os da Fundación hai tantos séculos. Na tarefa de construir esa Galicia luminosa atopamos a razón de ser dunha universidade que naceu, efectivamente, para iluminar novos camiños de coñecemento onde antes existía a oscuridade que sempre se deriva da ignorancia. E así como o coñecemento é, por definición, inacabado e sempre vai selo, a misión da universidade tamén é permanente. Sempre vai haber necesidades que sitúen as universidades no centro da nosa sociedade. Tamén é certo que hai momentos nos que as novas solucións e a claridade de ideas son aínda máis urxentes. E, sen unha dúbida, este é un deses momentos. Dobregado unha pandemia gracias á ciencia e retomada a plena normalidade nas aulas, atopámonos nunha desas encrucilladas nas que a universidade pode e debe ser protagonista e vai selo, sin ninguna dúbida. Hai interrogantes e porqués que xa están chamando á porta das universidades. Semanas atrás, un mandatario europeo declaraba extinguidas, liquidadas para sempre, esa era da abundancia e da tranquilidade que vende de pensar que o crecemento estaba asegurado para sempre, que a paz iba a ser perpetua e que a democracia era un ideal que nunca iba a estar en perigo. Semellante profecía é certo que trouxo discusión sobre o seu alcance, sobre a súa permanencia, e é certo tamén que puso de manifesto unhas grandes circunstancias da nosa época, que é que vivimos en tempos de incerteza, donde é moi difícil saber o que vai pasar e donde moitas seguridades se están demostrando que non o eran. O que sí é certo é que, iso sí que é unha certeza de verdad, é que nunca o coñecemento chegara antes tan lonxe como está nestes momentos, e que hai incógnitas económicas e sociais ás que debemos dar resposta con argumentos e innovacións, é dicir, con máis universidade. Por tanto, eu creo que entre o pesimismo derrotista que existe e o entusiasmo insenuo que tamén existe, eu reivindico, e creo que moita xente comigo, un lugar para un optimismo prudente e un optimismo realista. Me cargo de razóns para defendelo ao ver unhas universidades como as universidades públicas galegas punteiras nos seus docentes, nos seus investigadores, en todos os seus membros, e que son o principal catalizador do coñecemento, da innovación e do crecemento de Galicia, sen ninguna dúbida. E tamén me cargo de razón sobre unha Galicia moza, a que bule estes días polos campus galegos no inicio do curso, que está exixindo con todo o dereito do mundo un lugar no que cultivarse e un lugar no que poder demostrar o seu talento. Póñome na pel dun alumno, como fun eu desta universidade, que inicia esta semana o curso. Comparto, como creo que facemos todos, a súa ilusión por iniciar a que será, con toda a seguridade, sempre é unha etapa irrepetible das vidas de todos e cada un deles. E do mesmo xeito fago miñas as sensacións contradictorias sempre dos que este ano remataron ou rematarán ao final do curso académico no que estamos os seus estudos e que se dispoñen a iniciar ou por menos encauzar a súa andaina profesional. E, por lo tanto, a todos eles me dirixo para decirlles que traballaremos cada un na esfera das súas competencias e cumprindo as nosas obrigas polo seu porvir. En todos os eidos e, por suposto, tamén desde aquí, as universidades. Porque nas universidades onde o seu futuro e o noso codeles empeza a trocarse en realidade. E ese é un propósito compartido. E creo que todos os presentes sabemos o esforzo conxunto que hai, que está detrás desa transformación do sistema universitario galego no que hoxe, con todos os retos, con todas as cousas que ten que mellorar. Creo que a transformación, o dicía o reitor, é moi evidente. Un servicio público, unha plataforma aberta á sociedade galega e, dende logo, unha columna vertebral imprescindible para a súa prosperidade. No propio termo universidade vai implícita a idea de comunidade. Unha comunidade, unha galega, que promove que a súa universidade sexa a máis accesible de España gracias a unha nova conxelación dos prezos, e xa van uns cantos anos, que destinsan un 5,5% máis de fondos que o ano pasado e que consegue que estea no grupo cabeceiro en transferencias por alumno. Nestes últimos meses, se cabe, o esforzo de todos foi aínda maior. Un esforzo orientado á estabilidade,
a apertura, a excelencia e a innovación das universidades galegas. Estabilidade para lograr un marco orzamentario como Plan de Financiamento Universitario, que se refería ao reitor, que mobilizará máis de 3.170 millóns de euros no vindeiro quinquenio. Apertura cara á realidade laboral imprescindible, como a que motivan eses 20 novos graos que se implantarán, eses 12 másters que iniciarán a partir do vindeiro curso o seu impartimento e que completarán o mapa de titulacións do sistema universitario, completarán neste momento, decía o reitor tamén, sempre atentos aos desafíos e a evolución da sociedade. Excelencia na docencia, creo que amosan todos os días os docentes que traballan nas tres universidades, as mencións e os títulos que recibe o seu labor, e a innovación como a que xorde da investigación que neste quinquenio superará amplamente os 400 millóns de euros en achegas e son perfectamente conscientes de que ainda así non son dabondo. Este compromiso vai marcar as prioridades deste novo curso académico. Este será o ano para seguir avanzando cara a unha universidade con mellores dotacións, máis conectada á realidade empresarial, isto tamén é imprescindible, e máis internacionalizada. Ten que ser así grazas ao impulso das mencións duais, como paso adiante a implantación dos grados duais no sistema e o achegamento entre universidade e empresa. Insisto, convinte e necesario para todos. Grazas tamén á captación do alumnado estranxeiro, á contratación de investigadores ou á suba dos créditos impartidos en inglés. E tamén gracias ao novo Plan Plurianual de Infraestructuras no que estamos a traballar dentro da Xunta de Galicia, xuntamente coas universidades, para mellorar as instalacións das tres universidades neste quinquenio, tarefa tamén imprescindible. Reitores magníficos, señoras e señores, son novos propósitos para chegar, entre todos e todas, aínda máis lonxe. Este novo curso académico é outra ocasión, sen unha dúbida, de apuntalar o noso sistema universitario. Esa herdanza que, dende logo, xa sabemos, non comezou con nós, pero sí que teremos que ser nós os que debamos transmitila a Galicia do mañá. É así como se conservan as mellores ideas e as cousas que realmente funcionan. Se dá a feliz coincidencia de que aquí existen dúas delas. O fenómeno Xacobeo e a universidade son produto dos mellores valores da trayectoria de Galicia, como a razón, a tolerancia e o europeísmo. Non en van, mentras a carón do Pazo de Fonseca, que ao lado, na Praza de Obradoiro, acaban todos os camiños, dentro deste edificio, todos os anos, cada curso académico, empezan moitos outros. Aquí se fragua a diario unha senda de futuro e de excelencia que os galegos percorremos guiados polo faro que supón as universidades e o sistema universitario. Felicitémonos, pois, de que esa Galicia luminosa volva a poñer outra vez, e xa van moitísimos anos e moitísimos séculos, un novo punto de partida ao inicio dun novo curso académico. Moitas gracias, moitísima sorte a todos, moitos éxitos, nos hagamos moito, declaro oficialmente inaugurado o curso académico 22-23 do Sistema Universitario de Galicia. Moitas gracias. Escoitaremos de seguido a interpretación do himno galego.
Prego ya, señora secretaria xeral, que organice a procesión de saída. Sí, siendo